entre o Grupo Parlamentario de Marea, compañeiros dos servicios dos GES, concretamente de AGESGA, a Asociación dos GES de Galicia. Estou acompañado do seu presidente, Primitivo Gándara, que vos vai expoñer cales son as principais eivas que teñen os GES neste momento, cales son as principais reivindicacións do sector, e despois daremos conta de tamén cales son as principais líneas de traballo que desde Marea adoptaremos nas institucións, singularmente no Parlamento de Galicia, para intentar mellorar un servicio público que para nos é esencial. Primitivo. Pois nada, vamos a empezar. Vamos partir co GES. Foi unha creación feita no ano 2013 para cubrir a rede de emerxencias de Galicia, que había zonas que estaban á sombra, prácticamente, e onde non se daba cobertura con parques de bombeiros. Entonces, nese ano 2013, se crea os grupos de emerxencias supramunicipais. Estes grupos realmente xa non son do ano 2013, estes grupos veñen sendo creados do ano 1997, que tiñan o nome de GEMIR e despois pasaron a ser Grumires. Pero bueno, o importante é que partimos aquí no tema do mapa de emerxencias no 2013, cando se consolida isto cos grupos de emerxencias. Estes foron creados en un convenio a 3 bandas entre Diputacións, FEGAN e Xunta de Galicia. Entonces os GES pasaron a formar parte desta rede que se montou por todo Galicia e dan cobertura ás zonas rurais e aos concellos que son de menos de 20.000 habitantes, e debido a características do terreo que temos, pois é máis fácil ter os grupos de emerxencias que ir montando parques de bombeiros o que sería ao longo todo do mapa de Galicia. Os grupos de emerxencias veñen traballando e isto quedaron á man do que son os alcaldes. Entonces son os que definen as tarefas que teñen que facer os grupos de emerxencias supramunicipais de Galicia. Entonces, nalgúns concellos vense dando que os alcaldes utilizan o que son a xente esta das emerxencias para segundas labores. Segundas labores como moitas veces limpezas de xardíns, facer traballos de vías e obras e moitas outras tarefas municipais. Eles dicen que é prioritaria as emerxencias, pero que tamén teñen que facer esas tarefas. Entonces, nós desde aquí, dende a AGESGA, entendemos que isto non é unha cousa compatible coas emerxencias, pois se temos unha persoa a facer unha labor, pois calquera destas labores municipais, poñamos que sea preparando, botando aceras ou desbrozando nun monte, e se surxe unha emerxencia, estas persoas son chamadas polo 112 e teñen que vir á base para coller o que son os vehículos. Entonces hai unha demora de tempo polo camiño para coller ese vehículo e despois partir para a emerxencia. E despois isto é o que vai ao contrario con todo o que se define no mapa este das emerxencias de Galicia, do que se establecía unhas isocronas de 20 minutos. Cando isto pode pasar a ser máis de 20 minutos solo en chegar á base, depende da zona que estean, e despois dar resposta á emerxencia, que se pode demorar a cousa en 40 ou 50 minutos. Poñamos que nestes casos a emerxencia pode ser un accidente con persoas atrapadas, ou pode ser ata un incendio urbano ou incendios forestais. Isto estaríamos ante un problema bastante grande, e a demora de tempo, eso vai ser moi importante para a persoa que este atrapada ou para a persoa os donos desa vivenda, porque non é o mesmo que chegues e poidas apagar un incendio en un tempo coa resposta en 20 minutos estar ali a apagar, e queda un incendio en un pequeno conato, prácticamente, e non que pase unha hora e o incendio ao mellor xa alcanzou e levou por diante todo o que é da vivenda e todo o que sea anexo e todo eso. Despois, o que son estas partes das emerxencias, hai concellos que tamén se dedicaron a facer e que queren facer que a cousa sea seria e consolidada. Entonces, eses concellos que apostan por eso, pois queremos dicirlle que tamén que sigan apostando que sea o servicio serio e que continúen. Despois temos a outra parte que os que non están aí na labor esta, pois despois dedícanse tamén moitas veces mesmamente a ameazar con que van retirar o servizo, non renovar o convenio, e despois a xente que está aí moitas veces co medo ás represalias que van tomar por eles, non denuncian
nin toman medidas ningunhas, e siguen así aí quietos, como quen dice, por medo a todas estas represalias. Entón, nós, desde a GESGA, queremos denunciar estas situacións que se están facendo cos servicios desta xente, dos profesionais das emerxencias, como somos os GES. Ben, os grupos de emerxencia supramunicipal son os encargados moitas veces de chegar en primeiro lugar aos accidentes de tráfico, aos incendios forestais no primeiro momento no que se producen, nos incendios urbanos, e, como sabedes, a intervención nos primeiros momentos é fundamental para salvar vidas e para garantizar a integridade da xente e para evitar que un pequeno accidente, un pequeno incendio, poda converterse nun risco catastrófico con pérdida de vidas humanas. Son, polo tanto, unha especie de anxos da garda no mapa de emerxencias de Galicia. E ese mapa de emerxencias de Galicia está absolutamente furado pola incapacidade que neste momento hai por parte das administracións de dotar un servicio con todas as garantías para que se preste de forma eficaz as funcións que teñen encomendadas. As funcións que teñen encomendadas son de emerxencias, non outras. Polo tanto, non se pode facer que os grupos de emerxencia supramunicipal se acaben ocupando das vías e obras dun concello, da recollida do lixo, da regulación das festas patronais, porque teñen como función outra que é moi importante e que, polo tanto, non son unha especie de mozos de recados ao servicio dos alcaldes, teñen que cumplir outras funcións. Estamos ante unha degradación completa dun servicio que se tiña que prestar a unha poboación a que non chegan os parques comarcais de bombeiros, son os encargados de cubrir estas que se chaman zonas de sombra do mapa de Galicia para que toda a poboación estea protexida fronte aos riscos esenciais tanto de incendios como de accidentes, e iso é algo que non está sucedendo nestes momentos. Ademais, a precarización das súas condicións laborais está redundando en que presten un servicio de peor calidade, en primer lugar por cansancio e en segundo lugar porque moitas veces as baixas ou as vacacións non se cubren e, polo tanto, o servicio non se presta de forma eficaz. Están sendo os tribunais, os xulgados do social, os que están cubrindo mediante sentencias as carencias que neste momento as administracións públicas teñen sometido a este servicio. Que reivindicamos desde Marea? En primeiro lugar, unha reforma normativa da Lei de Emerxencias de Galicia que defina mellor as súas funcións. As funcións, todas as que teñen que ver cas emerxencias, sí, as que teñen que ver simplemente con simples peonadas de concellos, de vías e obras, non. En segundo lugar, é necesario afastalos da dependencia inmediata dos alcaldes de cara a que presten unhas funcións dependendo directamente de consorcios de ámbito provincial ou das propias deputacións para que non teñan a presión directa dos seus concellos como se fosen os alcaldes os seus xefes únicos e xefes máximos cando realmente a prestación do servicio de emerxencias en concellos de menos de 20.000 habitantes ni siquiera está encomendado aos propios concellos. Por lo tanto, non sendo unha competencia municipal, ainda que estea ubicada a base física nos concellos, é algo que debe de establecer tamén unha serie de dependencias funcionais e orgánicas que non sexan directamente dos concellos. En terceiro lugar, a definición das funcións, que debe ser mediante unha reforma normativa que diga que cousas sí e que cousas non. É necesario mellorar as súas condicións profesionais. Existe unha xeralizada falta de medios na prestación deste servicio. Para empezar, polos EPIs, os equipos de protección individual moitas veces non son adecuados, teñen que acudir a incendios urbanos como se fosen incendios de carácter forestal, acuden aos lugares onde teñen lugar accidentes de tráfico a veces sin equipos adecuados para levar a cabo ou ben unha escarceración ou atención de primeira necesidade cando se produce un accidente. Existen medios que están infrautilizados porque non existe personal que poda atender eses medios. Existen medios que foron no seu momento financiados pola Unión Europea aos que están tendo fins diferentes. Estamos falando de equipos de camións, de carrocetas, de motobombas, de equipos de intervención que foron manipulados de forma que se utilizan de forma diferente a aquelas para que estaba prevista, algo no que incluso dubidamos da súa legalidade conforme os propios fondos cos que foron financiados. Falamos tamén dunhas condicións laborais que fan que o servicio non se poda prestar ben e, polo tanto, que é necesario mellorar. Falamos de baixas que non se cubren, de vacacións que non se cubren, de vacacións que non se pagan conforme a convenio, dun exceso en horas de traballo, e, polo tanto, aspectos todos eles a mellorar. Finalmente, en materia de formación, é necesario que os días de formación que teñan que recibir sexan a cargo do propio traballo e que non teñan, como fan agora, que collerse días libres
para ter formación. É necesario que esa formación seña obrigatoria, que seña periódica e que se dispense toda ela de forma regular na Academia Galega de Seguridade. Nos pensamos que isto é o único que pode facer que un verdadeiro mapa de emerxencias de Galicia funcione correctamente. En vicepresidencia temos escoitado moitas veces o famoso mapa de emerxencias que está destinado a cubrir toda Galicia. Ben, ese mapa non está funcionando, ese mapa non existe, e non existe por unha razón, e é que os que están encargados de facer que ese mapa seña real efectivo, que son os grupos de emerxencia supramunicipal, non están funcionando ben por todas estas carencias que estamos denunciando. Por lo tanto, nos queremos que toda a poboación estea correctamente atendida ante situacións que poñen en peligro a vida e a seguridade das persoas, e para iso é necesario atender a todas estas reivindicacións, e por iso desde Marea anunciamos toda esta serie de propostas que levaremos ao Parlamento de Galicia tanto para modificar a normativa como para facer que a normativa se cumpla. Se queren formular algunha cuestión, pois estamos a súa disposición. O que son os GES en todo Galicia son sobre 300 persoas. Que prestan servicio en 174 concellos. 174 dos 313 concellos. Estamos falando dunha cantidade de territorio importante do noso país. Pois, por exemplo, concellos que xestionan ben estes grupos, estamos no Concello de A Guarda, por exemplo, están apostando porque sexa o servicio de emerxencias serio. Nun primeiro momento, cando o convenio viña que se recollía que había que facer desbroce, e o primeiro ano se fixo, eles entenderon que non se podía facer o desbroce porque non dabas cobertura a esas emerxencias realmente, porque se ti, o que dixen antes, se estás nun monte desbrozando e ti dependes lá o monte, o mellor estás a 15 ou 20 minutos da túa base. Entonces, cando volves á base, xa che pasaron eses 15 ou 20 minutos que é a resposta que ti tes que dar a esa emerxencia. Por iso tes unha isocrona e un radio que cubre esas emerxencias. Entonces, aí no Concello apostaron pois que habría que facer un servicio serio e consolidado para lle dar resposta a eses habitantes dali da zona da Guardia e os outros concellos do arredor. Despois de concellos así que teñen que non son moi, pois, por exemplo, que non están moi alá, pois son, por exemplo, nos concellos da zona da Ponte Nova e varios por aí pola zona de Lugo e Ourense que están un pouco máis tendo esas funcións de limpezas de rúas, de albañilería, de limpezas de xardíns, de todo un pouco que veñen sendo cousas dos servicios de vías e obras do Concello. No pasado mes de xullo, os dos diputados de Marea para a provincia de Lugo estuvemos no Concello de Guitiriz e estuvemos ali denunciando as condicións do propio GES de Guitiriz. Pudemos visitar as instalacións e vimos como nesas instalacións que eran absolutamente inadecuadas para albergar unha base onde se fixesen guardias de 24 horas como as que hai que facer, non había sitios correctos onde descansar. Víamos tamén como na mesma nave onde estaban eles estaba tamén o camión do lixo, estaban todo o material de refugallo en teoría do que era o punto limpio, todo mezclado sin unhas condicións mínimas de, pues entendemos que de seguridade e higiene laborais que debían de ser paliadas, desde logo. Si, explica, si queres. Sí, as condicións mínimas que che exixe o Real Decreto 486 do 97 no que exixen as disposicións mínimas de seguridade e saúde nos lugares de traballo. É dicir, iso xa non se cumple moitas veces. Hai concellos, ademais, que teñen GES, que teñen medios materiais que non están utilizando porque non teñen personal que utilice. Estamos falando de que hubo camións que se pagaron con fondos europeos e eses camións non se están utilizando porque non hai conductores. E despois houve camións que tiñan un equipamento específico para atender as emerxencias e por esa razón eran caros. Estamos falando de vehículos de casi 200.000 euros que se modificaron e se lle quitou todo o equipamento que era o que encarecía o custo do vehículo para facer simples camionetas de transporte de mercancía. E iso
é algo que nos parece gravísimo, porque nos parece unha malversación de fondos públicos, porque estamos falando dun diñeiro que foi para comprar un material que tiña uns requisitos técnicos específicos, que despois se manipula, que se lle quita todo o valor que ten ese vehículo de transporte equipado para facer deso unha simple camioneta. E iso poden dar, bueno, de feito, é unha das cousas que denuncia, e a nos parecenos que é absolutamente inaceptable, é un desperdicio de recursos públicos así. Sí, correcto. Vamos a ver, estes vehículos, un vehículo de bombeiros é un carrozado que xa vai exclusivamente para bombeiros. Se ti colles, poñamos un suposto, compramos un camión, pois pode valer 60.000 euros, pero despois o que leva añadidos todo o carrozado e todo o material que leva dentro, ese camión pasa a 200.000 euros. Se eu collo e lle quito que é a parte toda do carrozado para volver a facer un camión normal de vías e obras, eu creo que estamos aí facendo algo que non é correcto. Estamos desfacendo un vehículo de 200.000 euros para pasar a que sexa un vehículo de 60.000 euros porque o alcalde dese concello lleva mellor que sea un camión de vías e obras. Pois creo que terás que pedir unha subvención ou o que sea para un camión de vías e obras e non para un camión de emerxencias. Sobre outros temas, probemos a ver. Sí. Bueno, demos unha rolda de prensa o venres pasado para explicar a orden do día. Entón explicamos todos os puntos que se van tratar mañán. Sí, de mañán ten que salir un acordo sobre o calendario dos fitos que temos nos vindeiros meses por diante. Hai 4 puntos no orden do día, como vostede sabe, o primeiro deles é a situación de análise política que existe nestes momentos tanto en Galicia como no Estado, tamén no contexto europeo, é dicir, a primeira reunión que temos despois do verán e, polo tanto, corresponde facer unha avaliación singularmente dos 3 meses do cambio de goberno no Estado español, como iso repercute tamén en todo o panorama político que temos por diante. O segundo punto é o desenvolvemento dun dos acordos do plenario anterior, que é a elaboración do banco de ideas programáticas para as eleccións municipais. Como saben, cada concello para nós ten autonomía absoluta a hora de elaborar o seu programa electoral, pero nós o que facemos é crear ocasións de encontro entre as distintas mareas para que poñan en común experiencias e podan colaborar na elaboración dos seus respectivos programas electorais. O terceiro punto da orde do día tiña que ver tamén ca fixación do cronograma que nos conducirá ao próximo plenario de Marea e que tratará como asuntos que nos entendemos como esenciais abordar o tema das eleccións europeas e aprobar o regulamento tamén para as eleccións que temos para o Consello das Mareas previstas para fines deste outono e tamén nese propio punto de orden do día fixaremos seguramente de forma indicativa o momento no que se producirán esas eleccións. Despois temos un cuarto punto que ten menos interese público que o de refundición dos textos aprobados para facelos máis asequibles ao público en xeral. E, bueno, dese terceiro punto que con relación aos fitos do plenario é onde poderemos falar e acordar. Nos pensamos que o Consello das Mareas é o órgano democrático do espacio político de Marea, polo tanto, onde se deben de tomar todas as decisións e todas as deliberacións que afecten ao conxunto do espacio político, onde están presentes e representadas todas as voces, onde pode acudir calquera a expresar a súa opinión e, polo tanto, é o foro idóneo para que marquemos os tempos políticos da Marea para os vindeiros meses. En absoluto, o Consello das Mareas é o órgano que toma as decisións e, polo tanto, é o que vai, como órgano mandatado por todas as persoas inscritas, o que vai fixar os tempos. Entón, vostede vai con ánimo de descensar a... Estou convencido de que mañá se producirá esa destensión, se que existe tensión neste momento. Cos estatutos na MAO temos que cumplir unha serie de trámites que non podemos obviar porque as normas das que nos dotamos
buscan que a xente poda deliberar, participar e decidir. Se nos saltamos calquera deses trámites e lle quitamos a xente o poder de decisión, pois non avanzamos nada na nosa forma de entender a política. Polo tanto, nos apuraremos os tempos para que todo iso se poda producir, conxugar unha cousa e outra, que os tempos señan áxiles e ao mesmo tempo que non se perdan dereitos. A suba das peaxes é o enésimo atraco a boe armado a que asistimos. E dicimos un atraco a boe armado porque se produce ca complicidade do poder público. Nos xa advertimos que, e en numerosas ocasións o fixemos, que o Estado debe de intervir para limitar a suba das peaxes, pode facelo, e se non o fai, o que está facendo é legitimar ese atraco que periódicamente a concesionaria fai dunha posición abusiva que ten con relación á cidadanía de Galicia. Hai unha condición abusiva porque saben que a autopista actúa en réximen de monopolio, saben que tanto os particulares como as empresas o necesitan para moverse pola parte atlántica do país e, polo tanto, abusan desa posición dominante. Nin competencia, nin o goberno, nin fomento están intervindo para iso. Como saben vostedes, a posición de En Marea é que ten que haber unha transferencia inmediata da AP9 á Xunta de Galicia e que ese ten que ser o paso previo para a súa nacionalización. Nos creemos que a AP9 ten que ser galega e pública. E, ademais, somos a única forza política, a única que explicou de onde iba a salir o diñeiro para recuperar para o público a AP9, que é derrogando a posición que hai na Lei de Estradas do Estado de construir a A57 que vai discurrir en paralelo a AP9, a menos de 10 km de distancia, entre a Coruña e Porriño. Isto que é unha barbaridade, desde o punto de vista das infraestructuras e desde o punto de vista ambiental, ten un custo aproximado de 1.200 millóns de euros. Con ese diñeiro sería máis que suficiente para rescatar a concesión. E decimos máis que suficiente porque se acaba de vender. Entonces sabemos cal é o precio. Por lo tanto, por máis que haxa variacións a hora do rescate, nunca van a ser variacións sustanciais. Entonces, non somos os únicos que decimos onde, cando, como e con que fondos debe ser manexada esta infraestructura que é clave para o noso país. Por lo tanto, estamos asistindo ao enésimo atraco a boe armado. En canto á suba do precio da luz, pois é outra grande estafa das corporacións aos consumidores. Unha vez máis, os cidadáns e as cidadás temos que pagar os desmans dunha administración pública que non actúa facendo valer as súas competencias. Non é que esta temporada sople menos o vento ou haxa menos auga. Non, é que hai unha concertación a alta entre as grandes empresas con relación aos precios da luz. Ben, nos denunciamos isto en numerosas ocasións, a nos parecenos que ten que haber un compromiso por parte das administracións públicas con algo que é esencial, que é o acceso á enerxía en todos os fogares de Galicia. Fixemos no seu momento aquí unha proposta para paliar a pobreza enerxética, que era o ámbito máis sensible, pero nos pensamos que isto, máis alá das cuestións da exclusión social como consecuencia do acceso ás tarifas eléctricas, debe dar lugar a unha reflexión sobre o precio da luz en xeral. Entón, nos pensamos que tanto competencia, a hora de mirar pola concertación entre competidores, como a administración en xeral a hora de fomentar tamén o acceso ás enerxías renovables,